Pois empezo cunha pregunta, porque como case todos ou moitos dos que estamos aquí somos profesores, ou bueno, eu son profesor, entón, pois, estou afeito a empezar así as clases con preguntas para que responda o alumnado. Empezo cunha pregunta para que o alumnado responda, para ver se estades prestando atención. Entón, empezo cunha cita e tendes que dicir a que pertence esta cita. 190M 2809 2024 33. 2024. É a talla de a modelo típica de sala. 190M, non. 28 non. Non, repito outra vez, por se acaso. 190M 2809 2024 33. Salmo de... un salmo, Non, pero bueno, xa dai unha pista que ten que ver coas clases. Ten que ver cos estudos. Non asudo. Non sei. Unha data, unha cronoloxía ou algo así. Non, é unha das probas de selectividade deste ano. Vaya. Pero non... Suspenso. Non aprobaría. Bueno, que despois disto tiñades que falar do texto que viña máis adiante. Sabedes do que trata o texto? O texto, estes números son palabras. Son palabras porque é o que está na lápida dun dos rapaces que morreron dun dos cayucos que chegaron al Hierro a principios de ano. Este foi un texto que escribiu Rosa Montero e que estivo nas últimas Abao. Das persoas que morreron, esa é a data nos que o toparon, o número final, o 33, é o dun deses rapaces, que foi o que recibiu unha lápida nada máis. 190 era o número do cayuco no que ían. Igual que esa cifra, e que detrás desas cifras como a esta hai unhas datas e hai sentimentos, discursos políticos dos que hoxe non queremos falar, porque queremos falar de outras cousas como dos baobabs. Queremos aproveitar este momento para falar de outros sentimentos e de outros números. Entón, agora ven outra pregunta con cifras. Agora que xa sabedes un pouco do que vai o xogo, digvos outra cifra e tendes que dicir que 2023-2025, 56.929. Sí. Pero xa van máis, xa van máis. 17.000. 17.000 son o número de estudantes de Palestina que non puideron presentarse este ano ao Tauligi, ás probas de selectividade de Palestina. Xa sabemos por qué. Outra cifra. 2015-2025, 233.000 e deles 19.200. 19.200 son as persoas mortas, nenas e nenos, no conflito que dende 2015 a 2025 afecta o Yemen, con 233 mortos dos que tampouco se fala. E remato xa. Pero remato xa para comezar. E lembro que nós non somos persoas neutras. Erguémonos cada mañá para aprendermos vida e ocupar pupitres que miran o mundo polos seus ollos e non son neutros e saben que significan cifras como Palestina, Altri, Beariz, Prestige, Lume, violencia machista, porque tal vez teñamos que escribir sobre elas nunha Abao, ou quizáis teñamos que avergonzarnos delas como persoas que construen esperanzas para caiucos non feitos con baobab. E agora, Elisa e Manuel van seguir coas cifras.
eu volvo ter unha pregunta. Agora vou vos dicir unhas palabras e tendes que adiviñar que vos estou a dicir. É bastante fácil, porque hai unha palabra que dá unha pista. Entón, a ver se por esa palabra sabedes o que digo. É un poema moi coñecido. Vou intentar recitar un pouquiño del, aínda que non sexa nin a miña lingua materna, nin moi cerco dela. Empendeua na tamani mukati wa mama yangu. Kahawa ya mama yangu. Nguso wa mama yangu wa kupiga muswaki. Utoto wanelelewa na dani yangu. Siku baada ya siku ndani yangu. Na nina yatamani sana maisha. Kwani nikifa machozi ya mama yangu yangekiniabisha. Que poema é? Mama. Anai. A mamá. Porque ahinu ala khubzi ummi, o kahwati ummi, ulamsati ummi, utakbaru fiya atufalu, yawman ala sadri yawmi, washbaku umri lianni, idha mutu, akhjalu min damai ummi. Extraño o pan de mamá e o café de mamá e os alumiños de mamá, mentres a infancia crece en min día tras día, porque adoro a vida. Ese morro avergonzarame as vaguas de mamá. Un poema de Mahmoud Darwish, o poeta palestino, que lembra despois tamén Rafif Ziada, quen dicía que, a pesar desas preguntas que lle fan os xornalistas para preguntarlle por que estamos sempre odiando o resto e por que non dicimos palabras bonitas para que nos deixemos de odiar, mentres as bombas seguen a caer sobre Gaza e sobre diferentes partes do mundo, e hoxe o meu corpo foi un masacre televisado. Hoxe o meu corpo foi un masacre televisado que tivo que adaptarse ás pistas de son e límites de palabras. Hoxe o meu corpo foi un masacre televisado que tivo que adaptarse ás pistas de sons e límites de palabras, dabondo cheas de estatísticas e medias respostas. E hoxe perfeccionei a miña lingua e prendín as miñas resolucións da ONU, e aínda así houbo quen me preguntou: e non pensas que todo se solucionaría se deixásedes de ensinar tanto odio ás nenas e os nenos? Entón respirei fondo e procurei dentro de min a afouteza suficiente para armarme de paciencia, pero teño paciencia na punta da lingua, mentres caen bombas sobre Gaza e a paciencia acaba de fuxir de min. Entón sorrío e lembro que nós ensinamos vida, Señor. Nós ensinamos vida e sorrío e penso que nós ensinamos vida. Nós, palestinas e palestinos, ensinamos vida despois de que eles ocupasen o último ceo. Nós ensinamos vida despois de que eles construísen os asentamentos e muros para o apartheid ata os últimos ceos. E nós ensinamos vida. Habari, Minaitawa, Moncho, Manuel, Elisa. Esa parte entendéstela. Boas tardes. Chamámonos Elisa, Manuel e Moncho. Minarafuha kuwa hapa Vigo. Bueno, isto como cando dou clase a estranxeiros. Minafaruha kuwa hapa Vigo. Que estamos moi contentos de estar en Vigo. Hapa. Seguimos. Elisa e Manuel. Onde queira beber
E agora comezamos xa. O principio de todo, só había terra. Os mares e os ríos non existían e os seres humanos tampouco. Os únicos que habitaban a terra eran os animais, que eran libres, se falaban e camiñaban como as persoas de hoxe en día. E así era todo o comezo, ata que chegou Ibeler coa súa muller. Neses inicios, Ibeler e a súa muller paseaban e descansaban cando lles apetecía e tomaban os alimentos máis gorentosos que ali había. E dormían sestas enormes en calquera momento, e descubrían todo o que había, e ían a todos eses sitios que descoñecían, rabuñaban polas árbores, bambeábanse nas polas, ían dun lado a outro, asubiábanlle aos paxaros, levábanlles petiscos, xogaban con eles, escondíanse uns dos outros, e amábanse. A seguinte parte. Ao principio, os días eran amenos, eran divertidos, porque sempre había algo novo que descubrir, mas pouco a pouco os días foronse facendo rutineiros. E unhas desas tardes, mentres Ibeler descansaba, a muller decidiu ir explorar ese mundo. E indo por aí, buscando esas novas vidas, topou que había outras árbores e que había outras posibilidades. Viu que había outras flores e outras plantas que unchían todo. E mentres apartaba eses ramallos, esas plantas e esas flores, chegou atra un sitio onde deu co baobab. O baobab, a árbore máis frondosa e grande que hai no mundo. O baobab, unha árbore chea de polas e que enche bosques enteiros, onde moraban todo tipo de animales e onde crecían as flores e as plantas e as plantacións máis ricas que hai no mundo, porque había ananás, había caña de azucre, había papaya, había manga, había de todo tipo de beberaxes, de froitas, e entre esas beberaxes estaban as máis embriagadoras, e esas foron as que emborracharon a muller de Ibeler. Así, ela, que bebeu desas froitas que había no baobab, volveu a casa onde estaba Ibeler, e el, ao principio, o vela dar brincos e arrastrarse polo chan e dicir palabras que eran totalmente incomprensibles, e ao preguntarlle cousas que ela non era quen de responder, inquietouse e intentou buscar unha solución para ver como podía facerlle a súa muller para volvela ao seu mundo. E, nese momento, pensou nesa solución que todos buscamos cando queremos solucionar algo que parece non ter solución, que é... Non facer nada. Non, esa non é a solución, porque queremos que se acaben os problemas. Entón, cando temos un problema moi grande, acudimos a... A dentadura. A dentadura é sempre a que resolve todas as cuestións. É a que nos explica como podemos facer para resolvelo todo. Entón, Ibeler colleu unha das moas e converteu esa moa en arrieira. E a moa arrieira levou a Ibeler ata o baobab. O ver o baobab sorprendeuse desa beleza tan grande que había nesa árbore, chea de flores, chea de vegetación, chea de plantas que floreaban por todos lados e de zumes embriagadores que foron os que embebedaran a súa muller. Nese momento escoitou a moa dicirlle que fora ela a que provocara o mal da súa muller. Entón, a solución foi... Sí. Tallar o baobab. Entón congregou a todos os habitantes que había na terra e tallaron o baobab. Quedaron esgotados e satisfeitos cando pola noite xa tiñan a metade do baobab cortado. E a mañá seguinte continuaron talando o baobab, pero cando foron ver o baobab estaba totalmente intacto. Entón decidiron volver facer o mesmo. Volveron outra vez, chamou a máis leñadores e cortaron toda a árbore
e case ao amencer volveron parar porque estaban cansos, e ao amencer outra vez, cando volveron outra vez onde a árbore para talar e para acabar todo o que quedaba da árbore, a árbore volvía a estar outra vez no seu sitio. E Beler alporizouse todo ao ver que a árbore frondosa e que embebedara a súa muller cada día que cortaba estaba igual. Entón, decidiu facer algo. Darlle a volta. Non. Non, porque é moi grande. O conto non é ese, porque senón acaba. E aínda non acaba o conto. Foi dormir, para ver se... Non, se dormir xa estaba, pero cada vez que ia a dormir, canso, a árbore volvía a recuperar o seu tamaño e non podían cortala. Entón, a ver, o típico, que se fai cando cortas unha árbore, a árbore volve o seu tamaño. Poñerlle veneno. Mala. Non. Queimar as árbores é malo. Parece que non aprendiches nada. Ou aprendiches moito, non sei. Como se chamaba a muller de Ibeler? Non ten nome. É a muller de Ibeler. Nos contos tradicionais as mulleres non teñen nome. Pois por eso Ou digo. son Eva ou Lili. Por eso digo. Pero bueno, chamase Lili. Xa acabamos o conto, Mira, No, ahora xa a bautizamos. Pero bueno, Lili que fai referencia á primeira muller. Foi castigada a Moa. Non, porque a Moa foi a que lle dixo onde estaba o mal, que estaba na árbore. Non, pero a ver, o típico. Non, o típico non, que Ibeler descubriu que era o que pasaba. E descubriu que ali había un sapo de ollos brillantes, un demo dourado, unha serpe de mirada áurea e un can de ouro. E eses eran os que lambían o baobab pola noite e facían que o baobab volvese ao seu tamaño natural. Entón aí está a solución. Que facer? Que facer? Cando tes problemas, un sapo de ollos, non sei que, hai que arreglar. Cando tes un sapo de ollos saltóns, un can de ouro, un demo dourado e unha serpe de mirada áurea. Temos todos na casa. Consenso. Pois que faz cando molestan? Pois colles unhas frechas e mátalos, que foi o que fixo Ibeler, matounos cunhas frechas. E no momento que matou todos estes seres que estaban estropeando a vida tranquila que había alrededor do baobab, empezou a transformarse todo e caeron da árbore cangarexos, langostas, todo tipo de mariscos, e foi todo unha algarabía, e todo foi ben. Pero houve un problema. Lili está triste. Non. Lili non está na historia agora. Só está Ibeler, que é o único que ten as flechas. Entón, que pasou agora? A árbore é moi frondosa, moi grande, ten moita vida, e evidentemente, como calquera ser vivo, intenta manterse viva, e non morreu. Agarrouse a todas as nubes do ceo e quedou prendida ao ceo. Entón, non puido facer nada. Pero ocorreuselle que hai un animal, aquí seguro que tens que saber, un animal que, a ver, este animal é así, de feito, por aquel día. Que animal é? Pero que fixo? Ibeler deulle unha machada a este animal. Este animal fixo algo, e este animal chámase así polo da machada. Non. Ningún dos dous. Non. A ver, dou outra pista. A ver. Humano. Prendido do ceo, quedou o árbore. Quedou o árbore. Non, o esquío. O esquío subiu ata a árbore, deu coa macheta, pero en vez de darlle a árbore, deuse no peito, e por iso o esquío ten unha mancha no peito, e caeu da árbore. Co cal, non fixo nada. Así que, nada. Pero, entón aí Ibeler ocorreuselle a solución perfecta. Que animal pode axudar a acabar con ese baobab malo? Termita. A termita. Non, a termita non. A ver, que animal, outra pista, é un animal que claro, vou vos adiantar xa o que pasa. Dende aquela, ese animal salta de árbore en árbore. Esquío.
Non, o mono, o esquío morreu. Non estás atento á historia. Deulle a machada o mono. E o mono subiu. Claro, pero o mono subiu e veu tantas trenzas entre o baobab e outras árbores, empezou a saltar de árbore en árbore e non baixou nunca máis. Co cal, o mono tampouco solucionou nada. Ben, cal foi a solución que está? Vamos. Chamaron o varón rampante. Non, é outro animal, este sábese porque isto estúdase, incluso os que foron a ESB saben que animal. O animal que solucionou todo. Home. Non, que solucionou. Non. É un animal que lle dixo Ibeler: se vas, regáloche a machada que é de ouro. E ademais regáloche un vestidiño para que leves. Non, un ratiño. Ratiña presumida. Sí, de aí ven a ratiña presumida. Regaloulle a machada, a ratiña presumida, regaloulle o vestidiño e a ratiña subiu, cortou todas esas polas que había que sobraban no baobab e así empezou a vida na terra xa. E así empezou o baobab a vivir e a deixar vivir a xente, pero aí tamén houve un pequeno problema, porque igual que Ibeler descubriu que había eses líquidos embriagadores, os animais tamén descubriron que no baobab había líquidos embriagadores. Entón os animais empezaron a emborracharse, e daquela non había licor café da casa, que non é malo. Había eses líquidos embriagadores provocaron que os animais empezaran a comportarse dun xeito malicioso e que se empezasen a pelexar uns cos outros, e así enfadáronse e así a vida empezou a complicarse, porque Ibeler tivo que gobernar a terra e cada vez era máis complicado gobernar nesa terra na que había había animais que eran moi diferentes, e despois, de feito, si, naceron as persoas, porque Ibeler e a súa muller, de cuxo nombre non quero lembrarme, tiveron descendencia. Tiveron fillos. E dese baobab que seguiu crecendo, e do que se alimentaron todos eses animais da terra, creceu tamén un animal. Ese animal que creceu dese baobab fixo que crecesen lagoas tamén dentro dese animal. E supoño que sabedes como se chama ese animal, porque é un nome moi coñecido, que ten ese nome porque dice que dese animal que tiña os ollos que parecían como unhas serpes enroscadas e que estaba ao final dunha illa, tiña a forma de 3 cruces. E por iso a esa illa hoxe en día se coñece como a illa de Venres Santo. E é nesa illa de Venres Santo onde unha vez varou unha serea. E igual que Adán, que primeiro se enamorou de Lilí, pero Lilí deixouno porque non lles gustaban esas posturas, e estivo con Eva, pois aquí pasou o mesmo. Tamén houve outra muller, e Ibeler namorou da serea, e quedou con esa serea, e por iso contase que ás veces, cando hai mareas, as mareas soben e baixan, é Ibeler que berra, e que cos seus berros fai que as ondas se movan cara adiante e para atrás, e que suban ou baixen as mareas. E, con esta lenda, damos pé a outra canción. Ma che tu me papà, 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 tu è tata, tu è tata, tu è tata, tu è tata, yeah, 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 yeah. Pa que tu me papá, pa que tu me papá, pa que tu me papá, pa que tu me
E agora vou explicar un pouco a lenda. A lenda esta contouma... A ver, tamén esa parte tamén tendes que dicir un pouco quen conta as lendas. Unha bella. Sí, pero era bello. Foi o meu avó. O meu avó que foi terrorista. O meu avó foi terrorista porque cultivou a súa hortiña e regou as flores do seu patio. Regaba esa horta mentres fumaba cigarros coa avoa na praia dourada, ali tombado como sobre unha desas alfombras que se utilizan para rezar. Meu avó foi un terrorista. Recolleu laranxas e limóns e ía pescar cos seus irmáns ata o mediodía e cantaba fermosas cancións de camiño ferreiro co seu cabalo pinto. Meu avó foi un terrorista. Fixo unha cunca de té con leite e sentou no verdor da súa terra suave como a seda. Meu avó foi un terrorista. Saíu da casa e deixouna para os seguintes hóspedes. Puxo auga na mesa, a máis clara de todas, non fose que os hóspedes morresen de sede despois da conquista. Meu avó foi un terrorista. Camiñou cara a cidade máis segura, a cidade máis próxima, baleira como o ceo silandeiro, baleira como unha jaima abandonada, escura como unha noite sen estrelas. Meu avó foi un terrorista. Meu avó foi un home, o sustento dunha familia de 10. O seu único luxo ter unha tenda de campaña cunha bandeira da ONU nun mastro enferruxado na praia a carón dun cementerio. O avó terrorista de Mosa Abu Toha, poeta palestino, xordo dun oído, e aí sí que non digo por qué. Porque Manuel e Elisa van cantar. Conta o meu avó que daquela só tiña pasaporte quen quera que tivese xabón e auga. E a auga era un oasis nun arquipélago de cortes, e as cortes desertos de estrume e bosta, e a bosta e o estrume as pegadas das nosas zocas, porque as zocas eran os zocos e os zocos os calos dos nosos pés.
sempre lampos de calcetín, sempre alerta de constipados, eses espirros de resío sobre tellado de carriza, a mesma do presebe da nosa colección de tendais, eses cordéis onde pendurar as páxinas da brancura, e a brancura era a peneira dos nosos soños, e soñamos con pasaportes, con fotos tamaño carné, con sinaturas ilexibles e apelidos compostos, e despois de soñar, aínda temos tempo para os bosquexos, e con cada bocalada selamos un visado do noso pasaporte, o pasaporte expedido nos nosos corpos, bautizado con pingas de auga polo corpo libre da roupa, e quedábamos libres de culpa e de pecado, e así tiñamos visado e pasaporte. Ou 21 séculos despois, antes ou despois de Israel versus Palestín, e iso importa. Puido ser 1948 ou 1967. Tocábamos a morto e sabíamos os culpables. Todas as familias da cidade, das vilas, das aldeas e dos campos de refuxiados tocan un morto, cando menos, dende aquela. Foi 1948 e oxalá de xamais poida ser. Só eran ceibes, o deserto e as gacelas. O fillo do panadeiro, ou do carpinteiro, ou do costureiro, era levado sen cufíe polas rúas, marcadas a fogo 3 sílabas na fronte. Fa-les-tin. Afeitada a cabeza, como se as bandeiras só fosen de tea e o medo unha máquina de coser, desposada das longas raíces da terra. Silenciábanlle as sílabas da fronte e só eran ceibes, o deserto e as gacelas. Deixaron caer asasinados sobre os panos e os mandís os homes que soñaron unha terra de seu, e á beira dos cadáveres vivían abeirados os verdes soldados, os figos, os seus cactos, o mar e a area cos seus ríos e fervenzas. A eles só non lles tiñan permitido vivir máis, e só eran ceibes, o deserto e as gacelas. A eses labregos das espenucas ocupadas, dos montes da Al-Walaye, dos lamentos de Xerusalén, das augas de Galilea, das campesiñas maus, de gandeiras maus, de pescadoras maus, labregos de oliva e zátar, con sementes a gromar nas cufíes das cabezas, dos vellos labregos de engurras de sol, matáronnos no albor e no solpor, á beira do tempo. Un mundo mudo, un planeta sordo e unha terra cega velábaos, e só eran ceibes, o deserto e as gacelas. E o rapaz das 3 sílabas na fronte
sen as longas raíces da terra, a cabeza feitada, era mártir pola terra. Empurrábano o falso presidente, a falsa primeira ministra, o ladrón, o mentirán e o asasino. E relucíanlle na fronte as 3 sílabas do escarnio, e ollaba, sereno, cara adiante, cara a estrela afastada, preto dos 2 mares, que só enxergaban eles, os desterrados e os mortos. E soranceibes, o deserto e as gacelas. E a explicación final, que é escribir. Que tendes que outra vez, non? Igual que empezamos con preguntas, acabamos con preguntas e con respostas, e non estiveste respondendo ben. Porque vamos, o do rato que era ben fácil, dicir que era un ornitorrinco, en fin, cambiaste esa historia, vamos, cando a historia do Baobab todo o mundo a sabe. Pero escribir en Palestina é cargar os poemas, é disparar versos con heróis de 7 anos, é debuxar paisaxes dun ocaso de posta de explosivo, é cheirar o arume das polas con ollos vendados e mans en cruz, é pincharse coas roseiras de arames que lindan con todo menos con sardíns, é despedirse das amizades por anacos, é coller a culata da vida e apuntar o papel en branco. Por iso, entón, pido desculpas polas pingas de palabras e os xogos de sangue, pero escribir en Palestina, imaginar Palestina, é sangrar, é tocar as patas do elefante peregrino, ese que chegou co Hakawati e quedou nun cuarto escuro exposto ás mans dos novos bates. Daquela, convencédeme de que isto non é loitar, de que non é escribir, que as regras do xogo, do combate, están sobre o terreo, sobre o papel, e as mans e as linguas dos infestados de letra política e represiva son inventos para evitar golsar a mantenta. Con todo, aínda así, teño un soño. Soño que, malia vivir as dificultades de onte, de hoxe, de mañá, algún día erguerémonos sen tropezar, e soño que algún día non nos xulgarán pola cor dos nosos rezos, e soño que algún día o mar morto revivirá os nosos pés, e os montes de Tur el Sheikh
en Galilea, o monte Alcauza en Nazaret, o monte Gerizim en Nablus, o monte das Oliveiras en Xerusalén, o monte Everest en Beijala, e mesmo as montañas de deserto, e os montes de lixo e cascallo, e os cumes de adobe e humillación, deixarán voar as faíscas dos seus lumes para escoitar o eco dos vales, das fontes, das oliveiras, das costas, e serán libres. Amén sen acento. En castelán. Temos unha para rematar, se nos permite. Si, hai bis. Este é o bis. Vamos. Yo me quedé eclipsada con la cigüeña que estaba de batalla, con la culebra como la picotea, como revolotea, como le tiende el ala sobre la arena. Pica en el verde, pica en el verde, pica morena, pica. Nos quita los reptiles de los caminos y nos mata los bichos que son dañinos, como la picotea, como revolotea, como le tiende el ala sobre la arena. Pica en el verde, pica en la arena, pica en los picos de morena. Hay que ver la cigüeña, cuánto nos vale si no fuera por ella. Cualquiera sabe cómo la picotea, cómo revolotea, cómo le tiende el ala sobre la arena. Pica en el verde, pica en la arena, pica en los picos de mi morena. Bueno, moitas grazas a Moncho por invitarnos. Moitas a grazas esta a Lisa Manuel Borbi. presentación y Bueno, que nos convidan en realidade son Gonzalo e Maribel, sí, vale, que son tamén os que grazas á libraría Cartabón. son eles os que Pola están vida. foron eles os que argallaron todo isto e os que argallan tantas cousas e tantas os que argallan tantas cousas. Bueno, eu decir que a primeira Xa, cantiga facer un pouco de publicidade. a primeira cantiga era unha nana de Mali, a segunda era pois unha cantiga de Camerún, a terceira de Senegal en idioma wolof e a última Maguelé do Congo en idioma lingala. As dúas últimas, queridiña, era... Queridinha é unha mezcla que temos de Galiza a África, porque é unha cantiga tradicional galega con djembe que lle dá un toque africano. de Malpica de Ponteceso. E a da cigüeña pois é unha canción tradicional da Península Ibérica, castellana, e esta é a nosa versión. E a primeira de todas, a que tocou Hélico Harmonium, pois é unha cantiga palestina que un músico
profesor do Conservatorio de Gaza, está cantando cos nenos. Como o conservatorio está destruído polos misiles, el vai de tenda en tenda, de campamento en campamento, cantando esta cantiga que fala de que Dios todo o vai a xuzgar e de que Dios todo mira e todo o protexe. Era así, verdad? Sí, que ante o xuicio de Deus, Palestina xa ganou. Ese é o resumo. Non existe. Palestina ganou e Israel. Non existe. Entón. Bueno, ahora veñen as preguntas. Non, xa non hai Non preguntas. sei se hai inferno para o Islam. Non coñezo tan o Islam, pero bueno, sabemos que os árabes sí, son de xusticia divina. Eles creen nunha xusticia divina, ¿no? Como pode ser un karma, ¿no? Un dharma para os hinduistas. Entonces, Pues algo de vera. vai por aí. A historia eu creo que vai por aí. Non sei exactamente. Existe un inferno no Islam. Sí, sí que existe. Sí, ¿no? Sí, e os infiéis ides ao inferno. E os que facedes cousas malas, os que bebedes alcohol, por exemplo, ides ao inferno tamén. Así que licor café. así que xa sabedes o que vos queda. Como se empecé a bebelos xa. Pero bueno, pues se te arrepentes no último momento, xa está. Está salvado, así que como sei que hoxe non morro, podo beber. Esa final en todas. No, porque sempre sabes, sempre sabes no momento que vas morrer, entón, con non beber ese momento final xa está. Arrepínteste? A ver, eu conto con iso. Tamén creo que no que me contaba o meu avó do Baobab, creo que é certo tamén, entón, pois, hai xente que di que non é certo, que non existen baobás que falan, ou que non existen ratos con faldas, cousas así. Eu creo que sí. O que non creo é no ornitorrinco, que xa é difícil ata de pronunciar, vamos. Ten unha pala, ten dentes, eu que sei. Sí, el judaísmo tiene un concepto similar a un infierno llamado Gehenna. Ahora xa sabemos, os mandamos todos o Gehenna xa. Xa está. Xa están... Mas no que hai que esperar que morran todos. Sí. Bueno, non hai preguntas, non? Non hai... Non hai vis tampouco, non é? Era unha pregunta sobre o libro, Baobab, pero... A eles? A quen pregunta? No, bueno, Eu como experiencia, cando empecé a ler o Baobab, pasei un rato intentando descifrarse as fotos e o texto, falaban entre eles e eu tiña que escoitar, ou se realmente me tiña que meter eu a descifrar o que o texto decía para contarlle as fotos. Ti que sabes deso? As dúas. As dúas son boas. Sí, xa está, xa respondi. Sabes? Non? As dúas son correctas. as dúas son correctas. Están entrelazadas. As fotos, as imaxes teñen que ver co texto. Están todas relacionadas. Entón, hai un diálogo entre as fotos e o texto. As fotos son de África e teñen que ver co texto. Bueno, hai algunha polo medio que non é de África. Que de Asia? Sí, pero bueno, algunha ninguén ten por que sabelo, que hai algunha camuflada, que non... Hai poucas, pero son moi obvias. Sí. Isto aquí. Bueno, pois xa está, non? Que fai isto aquí? Sí, algunhas xa, pero bueno, porque, a ver, porque hai partes nas que se fala, pois, doutros movementos, tamén experiencias vitais, entón aí entra Bangladesh, por suposto, pois Bangladesh entra no tema do té, entra no tema da liberación, entra no tema da canción protesta, entra en Joan Baez, entra en toda esa xente que loitou berrando e cantando por Bangladesh cando se libertou un país que conseguiu a liberdade pola lingua, porque de feito Bangladesh chámase o país da lingua bengalí, a terra do bengalí,
porque é un país que logrou a súa liberdade porque buscaba poder falar con liberdade o Bangla, que estaba prohibido porque cando era todo un Pakistán unido o único que se podía falar era urdu. Entón os universitarios loitaron por poder utilizar a súa lingua que sabían, e non unha lingua imposta e aparte unha lingua artificial. Esa loita foi a que provocou despois ese movimento de liberación e que Bangladesh se liberase. Entón, pois, iso tamén está, porque ao final as loitas de liberación teñen moito que ver en todos lados, e as opresións e os imperios son iguais en todos lados e todos respiran igual. Entón, esas fotos son acaídas porque falan desa liberación e o té, pois, e as plantacións de té son máis desa zona. Bueno, aí esa en realidade é de Vietnam. Pero porque tamén o movimento, tamén Vietnam tamén foi un sitio entón tamén ten moito que ver, entón está totalmente acaído. Entón todo está encetado, todo ten que ver. E todo ten que ver, pois, tamén, pois, con Palestina, ou con tamén o principio que falábamos, pois, Yemen tamén ten moito que ver, porque en Djibouti, que foi onde estivemos traballando, ali estiveron os refuxiados do Yemen. Entón, pois, tamén ten que ver. E aparte, como antes todo o mundo era un, antes, cando había un baobab... Bueno, non vou contar outra vez a historia do baobab, porque supoño que quedou clara e non terei que preguntar agora, a ver que lembrades. Unha cousa máis sobre, vamos a ver... Sobre o baobab, sobre a lenda. Sobre o galego. Sobre o galego. Sí, porque eu son inexperto. E digo eu, levar o galego a África para que se entenda coas linguas e a realidade africana, eu non sei se é novedoso ou tiñas outras lecturas ou textos na cabeza, pero me dá a sensación de que a lingua, con esa realidade que o texto vai describindo, tropeza unha e mil veces e cada tropezón xenera unha nova historia, é dicir, que parece que ali soltas unhas verbas e elas solas construyen un mundo. E non sei se iso é un problema para ti, como escritor, que tens que decir, bueno, machín, vamos crear aquí algo que ten que ter tantas páxinas. Sabes, é unha sensación de que algo está ali vivo dentro por mera proximidade desa realidade tan estrana. Quero decir, é difícil decir en galego baobab. Eu penso que moito se perdeu xa o que queres decir. Pero vou responder, va. Podo responder, aproveimos as oposicións, vamos. Podo responder a iso moito máis. De feito, gustame moito esa pregunta. Moi interesante. É surrealismo, moi surrealista ese texto. E, sen embargo, non deixa de estar pegadísimo a unha realidade que non sei se é que é surrealista ou haina que imaginar como desde un punto de vista moi surrealista. Eu creo que non é surrealista, porque iso lembrame agora a Isabel Allende, non? Que ela, hai uns días contaba nunha entrevista que os seus libros son moi surrealistas, ou dicíanlle, non? Que o realismo máxico dos seus libros, que ela se inclúe dentro do realismo máxico, ele dicía que non. O que conta son realidades que lle pasaron a ela. E realmente conta historias que son moi extrañas, pero son historias reais. O que pasa que ás veces pasan historias que son moi extrañas, moi raras, pero que sí que son reais. E a lingua, por exemplo, ao principio, non? Eses versos en Swahili están en Swahili porque cando estiven ali o ano pasado estiven recitando en galego e non houbo ningún problema. O sea, vamos, é como aquí, é como moitas veces aquí na clase que falo, ninguén me fai caso, pois sentime igual, estaba ali, ninguén me facía caso, e despois traducindo o Swahili, seguiron sen facerme caso, pero bueno, eu sentime enchido con o micrófono en mau, pois, e coas luces así,
de fondo que non vía o que a xente facía, ben, e como non había conexión a internet, pois tiñen que atenderme. Así que non houve problema. A lingua nunca é fronteira. E despois, en todas as linguas axudan, e saber linguas axuda moitísimo, e iso lembrame, pois, por exemplo, en bengalí, cando cheguei a Bangladesh, sen sabelo xa sabía algunhas palabras, porque hai palabras en bengalí que veñen do galego. Hai unha que non ven do galego, que é moncho. Moncho é unha palabra en bengalí que na feira do libro de Dhaka, que é xigantesca, había moitos sitios que puña moncho. O meu ego estaba en chico. Dios mío, isto sí que é unha feira do libro, non a que organizaron aquí a veces no Calvario, que non podías pasar e non había nin nomes, e o meu nome estaba sempre que rechiño, ali estaba o meu nome en todos lados, pero resulta que moncho significa escenario, entón estaba moncho con outros nomes, non adxectivos. En urdu, moncho esfumado. Bueno, pero esa é unha particularidade begoñí. Pero despois hai palabras, por exemplo, cadera e cadeira, fenestra e fiesta. Entón hai palabras que veñen do galego, entón pois saber galego axuda. Non son palabras moi comuns en bengalí, non as utilizas a cotío, pero utilízalas e valen para algo. É como en chinés, cando cheguei o primeiro día e me dixeron putón, non entendín por que me chamaban putón. Se me acaban de decir moncho en Bangladesh. Sí, en China chamanme putón, entón sentíme un pouco, non ofendido, porque intuín que seguramente en chinés putón non significa o mesmo que en galego. E non significa o mesmo, significa non entendo o que dis. Putón. Entón, por iso, saber linguas, cantas máis saibas, pois mellor, porque vas enlazando. Sabes que putón aquí é malo, e en China é que non entendo nada, nin bo nin malo. E iso é realismo, nin máxico, nin máis. Respondín a pregunta, non? De acordo. Xa, podes parar entón. Era para estender un pouco máis. Xa. Bueno, pois xa.